la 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 lelo la lelo la la cobiza. Redimor nunca tuvo unha semana tranquila. É dicir, os cazadores invadiron constantemente a terra, os nosos sitios, hasta chegar ás agresións físicas, non? De maneira que nós fomos os primeiros que empezamos a segregar terras dos tecores, porque se a terra é nosa, nós somos os donos de todo o que hai aí. Nas escrituras non dice libre de cargas e arrendamientos. Por tanto, nós aí nadie pode entrarnos a man armada porque ese é un atraco. Para conservar un bosque de grandes dimensións, sempre o pensei ao grande. Entonces, necesitas toda a fauna. Nunha zona agraria como o Ribeiro, a conservación da fauna entra inmediatamente en conflito cos agricultores. Así como noutra zona entra en conflito cos gandeiros, veamos o caso do lobo, non? Aquí, pois, o porco bravo, o corzo, sempre está creando. Se faltan estes animais, pois non hai productividade no bosque, porque son os dispersores de todas as sementes, son os que marcan, e os que transforman o territorio. O agricultor antes vivía do seu traballo, agora vive da subvención, a maioría. Hoxe, se en España quitas as subvencións europeas, e o que fixo o meu pai, el solo coas súas irmáns co seu traballo, hoxe un agricultor aquí en Galicia non pode estudiar os fillos, porque non produce eso. É dicir, sácalle máis rentabilidade un agricultor a que lle faga daño á fauna e que lle paguen os daños que tela. Por tanto, non hai ese daño, pero, sin embargo, o daño faise na prensa. Temos unha prensa sensacionalista. En vez de apareceu concretamente un can doméstico, e saliu na Voz de Galicia que era un lobo no medio do casco, pero só lle faltaba poñer un lobo de Ridimoas debaixo. Pero a quen chamaron? Chamaron ao alcalde, pero non me chamaron a min, a prensa, porque eu sei o que é un lobo, sempre o estuve na casa. Entonces, non, é un lobo, é dicir, a xente vai morrer por o lobo. Imagínate de que morre a xente morre de cancros, de accidentes, de guerras, de leches, pero non, está aí. Entonces, non hai ese conflito, non hai, porque este ano houve xente que non vendimou viña porque xa lle pagaron os daños. Xa lle pagaron os daños. Polo jabalí, polo porco bravo. Entonces, onde está? Está na cabeza. O problema está na cabeza. A Asociación Ecologista Coto do Frade nace oficialmente no ano 1996, ven de un grupo de pescadores que xa levaban anos vendo como desaparecía a fauna do río. O problema estaba augas abaixo nun encoro que non tiña unha escala que permitira ás especies migradoras salmón e anguía que históricamente chegaban hasta ali. En principio centráronse nesta demanda, incluso baixando as comportas do encoro para facer o trasvase das pequenas anguías que viñan desde o mar dos Sargazos a petar co encoro de Frieira, collelas en capachos e traspasalas ao outro lado do río. Isto foi algo que se prolongou moitísimo no tempo e sigue sin solución, porque a escala nunca se conseguiu. O máximo que se conseguiu foi un ascensor, literalmente, unha vagoneta, na que supostamente entrarían as anguías, pasando por un teleférico, pasarían ao lado a parte superior do encoro. O que está a plantexar Lucía é un dos principais problemas que hai nos ríos en Galicia. As centrais hidroeléctricas non teñen escalas para peixes, entón iso está a supoñer unha desaparición da anguía, do salmón, do reo, que chegaba mesmo ata Ourense cidade, non? Entón a construción deses encoros que se lles permitiu non ter escalas salmoneiras, escalas para peixes, está a supoñer unha perda de biodiversidade e está a levar, xunto coa sobrepesca, por exemplo,
ao borde da extinción a propia anguía, que está nunha situación dramática a nivel mundial. E ese é un deses exemplos de como unha loita a un nivel local estaba contribuindo a proteger a nivel global unha especie neste momento moi ameazada. Pero unha das grandes demandas continuamente é que se respeten os caudais ecolóxicos nos ríos, augas abaixo das presas, e que todas as presas teñan escalas prácticas e utilizables por parte da fauna migratoria. Outra cosa na que traballamos foi no tema da moratoria para conseguir que a caza de baleas se paralizase. Foi un aspecto onde incidimos bastante, efectivamente se conseguiu que se paralizara e, bueno, aí en ese momento había unhas circunstancias políticas tamén favorables, é dicir, acababa o PSOE de ganar as eleccións e entonces pues, tamén interesaba que a nivel europeo pois se tuvera en conta que España non era o que fora na dictadura, había que cambiar de moitas maneiras e eso nos levou, digamos, a certo tipo de cambios, desde a entrada na OTAN hasta a conseguir a moratoria da caza ás baleas. Empezamos a traballar no ano 90 a facer esas recopilacións de varamentos, bueno, recollida de información, contacto cos grupos, etc. E no ano 92 se legaliza a entidade contando con diversos grupos ecologistas, como era o Grupo Herba, Grupo Anabán, Colectivo Ecologista do Sanlés, o Grupo Biotopo e o Grupo Hábitat da Coruña. Non estaba en aquel momento a Sociedade de Historia Natural, que se incorpora despois, e despois había outras moitas persoas a título individual como interesados e investigadores, non? Entón, claro, non podemos calificar a CEMA, posiblemente incluso hoxe tampouco, como un grupo ecologista, pero está claro que os seus pés están no movimento ecologista e a relación que tiña pois, coa Federación ou con calquera outra coordinación a nivel macroespazo era a través dos grupos que formaban parte da CEMA, non? Digamos, a CEMA nunca estuvo representada como tal, hubo traballos que se fixeron moi intensos, por exemplo, cando foi da plataforma Nunca Máis, no? O traballo con Baleato e con Martiño foi moi intenso que fixemos para a plataforma, pero orgánicamente pois, nunca hubo esa vinculación directa, senón a través dos grupos que formaban parte da CEMA. No? Na perspectiva de todos estes anos, a verdade é que mirando para atrás hai moito traballo feito, nunca é suficiente porque pois en este momento vemos que as capturas accidentais siguen sendo un problema moi grande e causan unha mortalidade tremenda nos cetáceos da nosa costa, aparte da situación da toniña, que está obviamente en esa difícil situación de supervivencia polas actividades humanas e pola pesca, ¿no? Pero, bueno, tamén nos parece que esta voráxine de beneficio pois tamén afecta non só ao medio mariño, igual que o afecta ao medio terrestre, senón a propias organizacións, como pode ser pois, os medios de produción colectivos, como poden ser as confradías, ¿no? Que, bueno, si puderan eliminalas, as eliminaban, ¿no? E non é que para nós sea, digamos, algo exitoso, porque sabemos que a pesca sigue causando mortalidade nos cetáceos, pero aínda así entendemos que hai mellores formas de organizarse a nivel de explotación do medio, en este caso do mar, e que tamén hai moitas formas de colaborar coa xente, no? dos sistemas productivos para mellorar a situación da explotación do medio, reducindo os impactos. Sí que hai un choque entre os medios de explotación industriais, a pesca industrial e a pesca artesanal, no? De algún xeito hai que intentar manter esa pesca artesanal porque responde a unhas necesidades sociais, a un asociacionismo colectivo,
pero tamén é un sector, digamos, moi pouco receptivo de todos os temas de conservación, non? Pero simplemente por ignorancia, é dicir, nós cando temos a oportunidade de traballar a bordo, podemos trasladar información veraz sobre as cousas que pasan, non? E digamos que os mariñeiros a acollen e a asumen, non? E entón é cando se dan conta, bueno, pois efectivamente admiten pois que hai capturas accidentais, opinan de como se podrían reducir as capturas e todo eso, pero de todas formas o uso e a intensidade da pesca é tan grande que chega un momento pois que chocan contra os intereses das especies salvaxes, non? Entón aí pois é un punto difícil de chegar, e máis neste momento de alteración climática, pois que leva a unha serie de cambios nos recursos mariños moi rápidos, que ni siquiera os animais son quen de asumir, e moito menos os humanos. Penso que a cura desta raza é sair da casa sen cartos nin carne, para sentir o territorio como vello raposo rastreando o que come. Así, salir do laberinto do IBEX 35 para deixar de ser un lento, un pobre decorado, pastando entre asfalto e ordeñado cada mes. E puséramos freno a unha matanza masiva que se estaba facendo de corvos mariños, araos, alcas e demais bichería mariña que viñan e se metían cazadores en barcos, e salían barcos con 7 ou 8 cazadores, con escopetas naquele momento que eran de repetición, e abatían bancos enteiros de aves. De feito, nunca se volveron a ver tal cantidade como as que había aquel ano, non? Biotopo nace concretamente nunha denuncia na ría de Santa Cristina, o sea, na zona de Santa Cristina, na boca da ría, onde houve unha matanza de alcas, de álcidos, ilegal, claro. E dos hábitat, chamaron a xente que despois foi biotopo, chamaron a hábitat, fomos ali, algúns de hábitat, entón denunciamos na prensa e as autoridades, penso, ese acto ilegal. E aí foi cando nace biotopo, nesa sale unha nota de prensa, e nesa nota de prensa, que se pode recuperar a data, non recordo exactamente, debe ser no ano 83, unha cousa así, e nace oficialmente Biotopo, o sea, o colectivo ecologista e naturalista Biotopo. Un amigo meu, un gran naturalista, o gran señor dos lobos, Felipe Bárcena, díxome, os ecologistas queren salvar o mundo moi baratamente, e os cazadores están dispostos a gastar moitos cartos. E será o que nos diferencia. Que dicir, que nós non temos ese poder que teñen hoxe. As primeiras palabras da Conselleira de Medio Ambiente, despois dos incendios, foi pos cazadores. Declarounos incluso están declarados pois servicios esenciais. Costa moito que a xente invirta moito nunha asociación ecologista. Non sei se ao mellor estudeísta rima con terrorista ou non sei que, pero non é o mesmo. É dicir, os cazadores son 4 pelagatos en Galicia, e, sin embargo, controlan toda a Consellería de Medio Ambiente. Teñen unha influencia desproporcionada. Sí. Xa non é a Consellería de Medio Ambiente, é a Consellería da escopeta. É dicir, todo se mira desde ese punto de vista. Entonces, claro, chega chi un e dice que eu sou un predador. Tío, que eres? Un predador é unha cousa moi complicada na natureza, selecciona un enfermo, unha cría, un lobo non se enfrenta a un jabalí, a un porco bravo grande, un predador, unha simple feridiña, significa a morte. É dicir, cando nós traballábamos levábamos o centro de recuperación do rodicio, chegounos un bufo real, que tuvo unha pequena ferida nun alambre de pico nunha leira na gudiña, e ali cagaronlle as vareixas, as moscardas, e viña vivo, pero toda esta aler solamente eran os osos. É dicir, un predador non se pode permitir un daño. En Galicia, os porcos bravos. O problema dos porcos bravos non é o porcos bravos, son as batidas. A máis batidas, máis porcos bravos. Por que?
porque non hai un macho dominante. En Galicia non se caza un porco bravo con colmillos. Está pasando o que lle pasou aos elefantes en África. Xa hai poboacións que non teñen os colmillos pequenos. Por que? Porque a caza é unha selección artificial. Matas coa mesma forza dun dedo un exemplar moi vigoroso que un débil. Entonces, cando están as piaras de porcos, eu que as coñezo ben, é que lle cheguei a ter nome, os do bosque, porque me coñecen, pois solamente reproduce un macho e unha femia. E depois están todo o día peleándose. Cando matas eso, desequilibras, entonces reproducen todos. Xa non sabes cal é a nai, nin cal é a cría. Xa son tan grandes as crías como a nai, reproduce todo. Entonces créase unha explosión de un animal xa de pouca calidad, genéticamente, non? E iso é un problema. Se a Conselleiría de Medio Ambiente somente gasta os cartos en guías de caza e non sei que, Galicia é un reclamo de caza, pois imos chegar a volver a aqueles cartéis que se publicaban nos anos 60 do Ministerio de Información e Turismo que dicían visite España e disfrute cazando águilas e linces. É dicir, eso era un cartel que había no Hotel San Martín. Había ali un buitre e un lince colgados ali dun asunto. É dicir, temos que coidar moito o que hai. E despois, a xestión da natureza ten que ser científica. Non podemos coidala coa mentalidade medieval de animales, de clasificar a fauna entre boa, útil e dañina. Porque, a ver, a natureza non funciona a favor dos humanos. A natureza non é algo aí que estea para beneficiarnos a nós, está por ela mesma, por o seu ciclo. Nós somos un simple elemento. É certo que somos os que neste momento dominamos os que temos. Ten que haber unha compenetración, pero moi leal, para poder facer frente á Conselleiría, porque os cazadores, ti queres falar coa Conselleira e tens que esperar a que 4 ou 5 cazadores acaben de falar con ela. Entón, cambian todo, non? A caza non é un tema menor na conservación da natureza, é un tema importantísimo, e ten que ser por cuestións científicas. E senón, non a debe de haber, porque non é un deporte, é unha actividade. Unha actividade, é dicir, eso de que son deportistas, non. Claro, hai un problema que nunca se dice da ecoloxía en Galicia, do que está pasando nos montes, nós sabémolo, porque tiñamos un gran bosque, sabemos o que había e o que pasou. Actualmente os cas de caza desparasítanse. E cagan no monte, pero toman un insecticida, e no monte hai unha gran poboación de insectos que vive dos excrementos. E, por exemplo, o escarabello, o Troosperlatus, que solamente se alimenta de excrementos de casa e de raposa, desapareceu de Redimoas. Antes era abundantísimo. Isto pasou na India, pois ao desparasitar as vacas, que despois tamén morrían os buitres e morre. Ese problema non se está dicindo para nada. Por iso nós non queremos que entre nadie cun can. E dicen, non, o can está coidado, vacunado, desparasitado. Ostra, peor mo pos. Antes non pasaba eso porque os cas comían cando podían as sobras e non se desparasitaba. Pero agora cagan un insecticida. Agora ponte nun bosque unha jauría de 30-40 cas un domingo, a unha batida. Acabaste co ciclo dos descompoñedores. Pasou en Australia co tema dos escarabellos ao desparasitaren as vacas. As bostas despois non se desfacían, porque faltaban os escarabellos. Entón, é todo moito máis complicado. A medida que vas, dices, son un auténtico ignorante. É dicir, non está. Por outro lado está a contaminación polo chumbo, polo plomo. Un amigo meu, para lle regalar á muller o día que era a súa nomástica de casado, non sei que, foise peneirar auga, que un socio de Redimoas, ao Sil, alá coa peneira, para coller pepitas de ouro. E o único que colleu eran graus de munición. Que pesaba. Graus de munición, te imagínate, non Sil.
É dicir, como están os cursos, os acuíferos, está todo, non? Esa anécdota de peneirar e só coller garos de munición é moi fuerte. Xurde o colectivo Ecoloxía do Salnés cunha visión global, por suposto, pero moi centrada no espacio natural, no Umia Grove, non? A Ansiada do Bao, as do sistema dunas da Lanzada, Carreirón na Arousa e a desembocadura do Umia. Entón, pois, unha demanda clásica nese momento, o noso leitmotiv era o Bao Parque Natural, non conseguido, se ben sí que pasou a ter varias figuras de protección. Tamén reclamamos, cada vez que hai o proceso de ampliación da Rede Natura, reclamamos a inclusión de algunha zona aledaña, de momento sen éxito, non? Confiamos que no futuro sí que se poida avanzar por aí. Así como a pelea contra o tiro ao pombiño, non? Ese certamen infame que se celebraba na Toxa, de que se xuntaban centos de persoas a cartuchar a 4.000 pombiños, a parte da propia faceta de maltrato animal, enchendo e sementando de chumbo, pois o corazón, o núcleo dun espacio natural dunha riqueza inmensa na ría máis rica e productiva probablemente de medio mundo. Entón, aí, posteriormente, os cambios na legislación fixeron que isto deixase de celebrarse, confiamos en que tivo parte que ver esa pelea, pero realmente chegarase a momentos intensos, non? Ali, incluso, correran perigo a integridade física do noso segundo presidente, Moncho Meis, igual que Luís Rei, por certo, os dous falecidos moi novos, non? É dicir, en idade ainda laboral, non? Hai poucos anos. Para ser puro hai que ter coraxe, para ser puro hai que ser salvaxe, para ser puro hai que ter coraxe, para ser puro hai que ser salvaxe. Cando chegamos ao Xurés, había 4 parellas de águia real. Despois estudiei as do Caurel, só quedaba unha. Esas desapareceron todas en pouquiño tempo. E agora quedaba de Pena Trevinca, que ardeu. Entonces, Galicia é unha situación moi extraña. Un ave, un águila real, vamos a poñer, para colonizar Galicia, ten que facer algo extraño, ten que chegar ao norte e depois coller á esquerda. Para a esquerda ten o mar, é dicir, non ten unha poboación próxima de recuperación. Os 4 hábitats que quedaban de búho real, de bufo real, eran por a zona da Gudiña. Eso ardeu, eses hábitats estropeounos o tren de alta velocidade e a autovía. Eran hábitats moi grandes. Cando nós empezamos no ano 88, xurde a palabra. É na Universidade de Cansinas, en Brasil. Xurde a palabra, reúnense todos os científicos do mundo, e nese congreso acúñase a palabra defaunación. Tremendo. É unha conclusión científica, non estamos falando por falar. En Galicia está habendo unha depredación total do territorio, non dá tempo o movimento ecologista, vas a remolque. Cando, que dicías, estudias o Monte do Testeiro, e todos son problemas, e depois en que convirtes aquilo todo en parques eólicos. Cando ali había unha poboación importantísima de águia cobreira, a mellor zona que había en Galicia. Bueno, pois, eso, os falcón peregrinos xa desapareceron, aquí os que criaban aí no nacemento do Aria, porque pasan os cables. É dicir, os parques eólicos a xente pensa que despois non ten cables. Despois hai un cableado tremendo. E ese cableado non o había un ano. E cando pon o falcón baixa e non sabe que ali hai cables. E catapumba. Aí se van quedando. As palabras teñen unha importancia decisiva na bioloxía. Eu aprendí o ano pasado unha palabra. Dixenllo hasta os do Parque de Monfragüe. Aprendín que había unha palabra que definía o canto do pombo.
chamei ao director de Monfragua e dixenlle, o canto do pombo, é tan potente que os antigos tuvo que chamarlle a atención así como de rula, ru, pero xa é a rular, pero do pombo non é a rular. E por fin no dicionario topei a palabra, é en galego zurar, e en castellano zurear. E para min foi un acontecemento, porque ora sinto as torcaces e digo, están zurando. Entonces, si se perden esas palabras, porque non tes a relación xa co elemento, xa perdeu a conexión que tiña. Supoño que a xuventud, os nenos, van pasar unha fase e despois que poden volver. É como que empeza sendo cazador e termina sendo ecoloxista. Na erva